é algo tamén que se perde moito, esta forma de vivir máis diversa, en espazos. Eu frecuento moito este tipo de espazos, e os meus grupiños de socialización, hai pouco facíamos un churrasco, non? E dábame conta que había crianciñas pequerrechas, persoas xubiladas, mozos que están para casar, señoras random divorciadas como a min. Eu sí que me gusta moito eses ambientes que son diversos de verdade, porque hai un cruce de coñecemento, esa sabedoría das vellas, que eu xa considero que xa estou aí, e tamén esa visión fresca da xente nova. E esa mestura de pensamentos e de formas de estar no mundo é enriquecedora. Que eu deime conta que isto que para min é natural, por iso no meu, non é tan habitual. Que hai moita xente que vive en esas endogamias e que daquela pois móvense con xente demasiado similar. Demasiado similar como para ser un desafío intelectual e humano. Un desafío intelectual é un convite a mudar, é a medrar, é incómodo. Porque o cómodo é quedar como estás. O cómodo é rodearte de persoas que sexan moi parecidas a ti, que teñan o mesmo medo a medrar que a ti e que non te desafíen. Que te deixen como está e incluso que reforcen ese estancamento. E eu isto sí que o vexo moito na sociedade. Esas círculos endogámicos, estáticos, que son igual hoxe que hai 10 anos, iso é sobrevivir, é estar viva, mas non é vivir. Iso é apodrecer. O que dicía o coreano Han, esa idea de que envellecemos sen facernos maiores. É dicir, envellecemos sen madurar. É moi real. E a xente quere estar aí. É cómodo. Mas iso non é vivir. É só estar viva.